Estes días pódese atopar nas prazas de abastos da comarca centola, camarón ou percebe a metade de prezo que hai tan só un par de semanas. A caída do valor tras as festas do Nadal fai que algunhas especies prohibitivas durante as datas festivas estean ao alcance de todos os petos. Tuvo bastante baixón o pescado, malo marisco. A centola dira 25 euros, agora está a 14,7. E o pescado tamén baixou bastante, o chopo tamén iba a 12, agora estamos na 9, e o pulpo iba a 12, estamos vendendo a 8, entón baixou todo bastante. Moito, o pescado moito, baixou, mira, o rodaballo que estaba sobre 35 euros, está para 25, 20, a lubina que estaba para 35, está para 18, e o marisco igual, o camarón estaba para 50, agora mesmo está para 25, baixou moito. Coa moderación dos prezos, as vendas comezan a remontar entre os consumidores, cansos dos excesos das pasadas festas. Vaise vendendo todo ben. Os fin de semana vendeuse o marisco moi ben, pola semana o peixe. O que pasa que o que é barata, como este ano está tan boa, a centola, por eso a xente pica. Ainda hoxe vendi 50 kilos, o que pasa que é porque está a bo precio, entendes? É como este ano está salindo moi boa a centola, por eso se vai vendendo. Bueno, nós viña a buscar peixe, pero como o peixe non está moi ben, pois levamos un pouco de chopo. E de precio que tal o ven? Ben, mellor que atrás. Non sei se é pola costa de enero ou porque baixou, pero mellor está. Sí, que xa se vai un cansado de carne e desas cousas estes días e agora hai que comer peixe e verduras.